Bueno, pois bo día. Vamos a dar comezo logo a este pleno extraordinario. Saudamos aos membros da corporación, pero tamén saudamos a toda aquela xente que teña a oportunidade de estarnos vendo. E vamos a proceder entonces a o inicio do pleno. Bien, pois o pleno é para tratar dos puntos. O primeiro é o expediente 2030 sobre a conta xeral do ano 2021. Cando queira, señor secretario. Procedo a ler a parte de disposición da proposta da alcaldía. Lembro que isto xa foi dictaminado, pero está en condición de informe para a Comisión General de Contas en data 14/9/2022. Leo a parte dispositiva. Primeiro, prestar aprobación á conta xeral do Concello de Burela correspondente ao exercicio 2021, na forma na que foi presentada. Segundo, o resultado de tramitación do expediente da conta xeral do exercicio 2021 e copia íntegra desta remitirás ao Tribunal de Contas, ao órgano de control externo da Comunidade Autónoma, Consello de Contas de Galicia, para a súa fiscalización externa, tal como establece o artigo 212.5 deste refundido da Lei Reguladora das Hacendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004, de 5 de marzo. Moitas gracias. Bueno, isto xa tivemos a ocasión de reunirnos para tratar o asunto. Tuvo unha data suficiente para desabir algún tipo de alegacións e non houve ningún tipo de alegacións, por tanto, corresponde xa aprobar o definitivo este documento administrativo onde se recolle todo o que trascende na cuestión económica do Concello. Pagos, bueno, incluye todo. Entón, non sei se queren intervir, don Mario. Ben, nós, como é de costume, cando se trata da conta xeral, non porque non tiramos que as contas están mal, as contas están perfectamente fiscalizadas polo Servicio de Intervención do Concello, pero en coherencia co que facemos co orzamento, porque ao final a conta xeral é o resultado de como se aplica o orzamento, como interfire eso nas contas. Estivemos no orzamento e vamos a ter na conta xeral. Moitas gracias. Moitas gracias, don Manuel. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Bueno, perfectamente fiscalizadas, sí, con retraso. Levan meses e meses de retraso. No referente ás contas do ano 2021, que se traen hoxe para a posible aprobación, parece ser que así vai ser a aprobación destas contas, do Grupo Municipal Popular debemos dicir o seguinte. Agradecemos que na Comisión Informativa Especial de Contas levada a cabo con este fin, por fin o interventor fora invitado, por fin, á mesma para poder contestar as cuestións que se presentaron. Neste senso, quedaron sen contestar 7 preguntas, segundo se nos trasladou porque eran cuestións moi técnicas e específicas, empezándonos a que fixéramos dita consulta vía mail, para contestalas de forma axeitada, algo que agradecemos. Sen embargo, debemos de manifestar que a contestación que se nos trasladou só foi satisfactoria en dous dos casos. Houve 5 cuestións nas que se pedía especificamente que se detallaran os gastos que aparecían en determinados capítulos. E o que se nos remitiu, sin embargo, foi a un corta e pega normativo dos conceptos xerais que figuraban en determinados capítulos. Outras cuestións que sí se nos foron aclaradas, por exemplo, foron a contía de axudas repartidas no ano 2021, no referente a combater os efectos da COVID-19 para os comercios de Burela, e no referente ás axudas ao sector da hostalaría. Esas 2 cuestións sí que se nos foron aclaradas. No primeiro caso foron repartidas 25.463,18 euros. Uns 25.000 euros redondeando, vale? Que se repartiron entre 58 negocios, dunha liña de axudas que se anunciou en prensa que era de 125.000 euros. 125.000 euros, repito. Repartíronse uns 25.000 euros. Se isto é así, estamos a falar dun reparto de axudas en torno ao 20% do que se anunciou en prensa. No segundo caso, no caso do sector da hostalería, as axudas específicas foron de 12.970,71 euros, casi 13.000 euros, que se repartiron entre 26 negocios, dun total anunciado en prensa de 30.000 euros. 13.000 euros repartidos dun total de 30.000 euros. Aproximadamente o 40% do que se anunciou en prensa. Que pasou co resto dos cartos, señor alcalde? Que pasou co resto das axudas que non se repartiron? A vostede parecelle que isto está ben así? Crear unhas bases para repartir unhas axudas e que tan só o 20% delas sean repartidas.
ou crear outras bases, no mellor dos casos, e que tan só o 40% das axudas sexan repartidas. Isto é razoable, cando a xente o está necesitando tanto. A vostede, señor alcalde, parecelle que no ano 2021 este goberno local, a luz de que lle acabamos de mostrar, todo elo extraído do informe que vostedes presentan de intervención, parecelle que o seu goberno cumpriu cos autónomos, cos comerciantes e cos hostaleiros de Burela. Parecelle que cumpriu. Non lle parece que é un auténtico fracaso de xestión non axudarlle a tempo ao tecido empresarial de Burela? E cando se dispoñen a facelo tarde, mal e arrastro, non ser capaces de adxudicar nin tan só o 50% das axudas que venden na prensa. Non lles parece un auténtico fracaso de xestión? Moitas grazas, señor alcalde. Moitas gracias, Manuel. Oiga, usted ten que procurar ceñirse ao punto. Aquí estamos para tratar un documento que se chama Conta Xeral. Si vamos polo miúdo a analizar por que se fixeron estes gastos, porque se fixeron aqueles, estaríamos aquí 8 meses e encima con un pouco de información, porque isto evidentemente non ten nada que ver. Non me mesture usted temas porque non ten que mesturar. Isto non pinta nada aquí. Creen que se fixemos máis gastos, fixemos menos gastos. Eso xa o debatimos. Vou dicir unha cousa con toda sinceridade. Nosotros cumprimos perfectamente todos aqueles compromisos que adquirimos cos hostaleiros. Cos hostaleiros e os que non eran hostaleiros, con todo o mundo. Que houve máis axudas ou menos axudas colocadas ou realmente realizadas, eso xa é outra cousa. Houve moitos motivos polos cuales sí, polos cuales non. Esas son circunstancias que teñen un tema independente e aparte. Aquí do que se trata é de aprobar un documento que se chama Conta Xeral, donde é un documento administrativo onde se recolle todas esas cousas que usted está comentando, pero miles de cousas máis. Por tanto, é do que se trata. Non me veña con estas cousas ahora aquí, porque non ten nada que ver. Eso sería outro punto. E o punto de defensa ou non de todas as axudas subvencións que fixo o Concello as respectivas tal. Nosotros, dentro da marxen que fixemos e que somos rigurosos, somos serios en este aspecto, para nada, incumprimos con nada, nin repercutimos máis axudas a uns que a outros, deso nada. Non tendo usted un manto de sospeita porque non é ese. Fíxose todo con rigor. Se sobraron cartos, bueno, pues mellor porque igual non se necesitaban tanto. Ou non cumplían algunhas condicións, pero sí que había cartos para repartir. Eso é o fundamental. Había cartos para repartir con as normas establecidas e claras. Ahora non me veña usted para unha aclaración de aprobar un documento con cousas de se foron ben repartidas, se foi xusto, se foi injusto, se aplicamos... Eu digo que no aspecto ese fomos serios e ademais, eu penso que xustos e con unha normativa clara que beneficiase ou dar a oportunidade de solicitar todo o mundo que o necesitara. Ben, queren intervir do Mario? Por aclarar, pois que se dixo, as contas son fiscalizadas por interventor, se non tarda ou non, interventor fiscaliza as cando lle mandan e ao seu traballo, simplemente. Moitas gracias, don Manuel. Moitas gracias, señor alcalde. Gustaríame lembrarlle, señor alcalde, que queira vostede non queira, neste país, neste concello, en Burela, como dixo no último pleno o señor Pillado, sigue existindo a liberdade de expresión, verdade? E poderemos dicir o que queiramos, no noso tempo, con educación e respeto, o que queiramos. E senón, se lle parece a vostede mal, pois xa sabe o que ten que facer, impedirnos a entrada no pleno. Pero mentre nós esteamos aquí, podemos defender os intereses dos veciños e veciñas de Burela o mellor que poidamos e sepamos, con máximo rigor. E diremos o que nos pareza conveniente dentro dos marxes do respeto e da educación. Vostede falaba de aprobar. Vostede falaba de aprobar as contas. Aprobalas ou non? Aparentemente parece ser que sí. Pero xa, aprobaremos este documento ou non? Non lle parece? Fíxese. Nin as axudas directas ás familias, nin as axudas directas ás familias. 26.000 euros anunciados en prensa. E adxudicaron uns 20.000 euros. Ainda non o 80%. E iso que se adxudicaban ata esgotar o crédito. Haberá quen diga, mellor, como dixo vostede antes, isto é indicativo de que en Burela non hai familias pasando necesidade. Antes dixo que ao mellor non facían falta para os negocios repartir esas axudas. Dixo vostede. E eu contestolle, en serio. En serio. En Burela só hai 18 familias que pasan dificultades, que
pasan necesidade. En serio? Bueno, só unha persoa que non viva a realidade do que está sucedendo na nosa vila podería manifestar isto. Por desgracia, en Burela hai bastantes máis de 18 familias que pasan por apuros e, sen embargo, non foron capaces de repartir o 100% das axudas destinadas para isto. Vostede, señor alcalde, o que demostra, e permita que yo diga dende a máxima prudencia, o que demostra é un descaro inusitado, para vanagloriarse destas contas, a tenor do que lle acabamos de expoñer na nosa primeira intervención e máis nesta. E que quede moi claro, estamos a falar de datos que se inclúen no expediente, o que vostedes traen hoxe aquí. Datos que vostede quere que non reproduzamos, para que a xente non sepa. Agora, despois de bastante tempo, podemos entender por que vostedes non contestaban cada vez que nós lles preguntábamos polas cuestións relativas ás axudas repartidas. Lembramos que fixemos esta pregunta en 2 ocasións vía rexistro, como solicitude de información, en 2 ocasións, e outras 2 ou 3 veces en sede plenaria. En ninguna das ocasións se nos contestou, en ninguna. Todo eran evasivas ou calada por resposta, tratando de ocultarnos, unha vez máis, a información que lle pedíamos. Ben, con todo o exposto, quen pode ratificar estas contas? Alguén que non lera o informe de intervención, o que só se quedara coa propaganda que vostedes venderon. Só unha persoa así podería ratificar estas contas. Nós, dende logo, que non. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Aí traen as escrituras algunha consigna, pero vou dicir unha cousa. Na cuestión das axudas, tanto para hostelería, para comercios, para público en xeral, este Concello penso que respondeu de forma exemplar. E aí está o histórico. De todos os hechos, isto traes a pleno ou da conta xeral, ainda que non salir aprobado, pois mandarías igual, porque ten o mesmo fundamento. É verdade que ten que pasar polo pleno, pero non ten ese criterio de que seña vinculante. Así que vamos a proceder á votación. Votos a favor desta conta xeral? Abstencións? Votos en contra? Bueno, acabo de dicir que podía ser exactamente igual. Non ten nada que ver que se fixeran ben os repartos, o malo reparto para aprobar o que é o documento. Bueno, todo aprobado. Vamos a pasar ao seguinte punto, que é expediente número 1576, modificación puntual da RPT. Bueno, pues entón, ratificamos. Esto sí que os avisamos despois, sí, é certo. Non estaba, pero avisamos inmediatamente. Bueno, entón, é un cambio na cuestión esta de modificación puntual da RPT, o tema que xa se mandou nos expedientes, no expediente. É certo que non se comentara oficialmente na comisión informativa, ainda que inmediatamente, cando nos demos de conta, xa os avisamos o antes posible. Bueno, pues entonces a votación de inclusión deste punto na orden do día. Vamos a favor de incluílo. ¿Algún tema? Bien, pues entonces... ustedes opóñense a incluirlo. Bueno, pues entonces vamos a votar la inclusión. ¿Votos a favor da inclusión? ¿Votos en contra? Bien, pues entonces vamos a incluir. Non sei por que razón non la van a incluir, porque evidentemente foi algo que ali se nos pasou na sala onde estaban as comisións e dixemos, home, quedounos isto que temos que levar. Echamos isto de forma inmediata. Además foi de forma inmediata. Temos que incluir, xa se vai mandar este tema. Non sei por que non favorece que se debatan. Dice usted que hai que debatir, que hai que facer, que hai que a oportunidade de defender todos os intereses. Pois realmente non creo que seja moi coherente negarse a incluir os puntos na orden do día. Bueno, pois entón, do que se trata é da modificación puntual da RPT. E vamos a darle para diante, señor secretario, para meter. Cedo a parte dispositiva da proposta da alcaldía, o seguinte, señor literal.
Primeiro, proceder á aprobación inicial da modificación puntual do catálogo de postos de traballo do Concello de Burela con ranxo ao sinalado do anexo 1 do presente acordo. E que esta aprobación inicial siga sometida a información pública por prazo de 20 días hábiles mediante un sensito no BOP e tablero de anuncios da sede electrónica do Concello, durante o que os persoas interesadas poderán presentar reclamacións, alegacións ou suxestións que non existir en presentarse durante este trámite de información pública implicará que a aprobación inicial quede automáticamente elevada a definitiva. En caso contrario, deberá ser obxecto de aprobación definitiva por parte do Pleno, logo de resolución das reclamacións, suxestións ou alegacións presentadas. E unha vez aprobada definitivamente, será obxecto de publicación no BOP, así como de remisión de un plazo máximo de 30 días aos órganos competentes da Administración do Estado e da Administración Autonómica. Segundo, proceder á aprobación inicial da modificación puntual da plantilla de persoal vigente do Concello de Burela coa finalidade de adecuar este nos seguintes términos. Previsión dentro do persoal funcionario de carreira das seguintes prazas. Unha praza oficial xefe da Policía Local prevista para persoal funcionario da escala de Administración Especial, subescala de Servicios Especiais, clase Policía Local, escala básica, categoría oficial, grupo C1. Amortización dentro do cadro de persoal funcionario de carreira das seguintes prazas actualmente vacantes. Unha praza de inspector principal prevista para persoal funcionario da escala de Administración Especial, subescala de Servicios Especiais, clase Policía Local, escala executiva, categoría de inspector principal, grupo A2. E que esta aprobación inicial se sometida a información pública por prazo de 15 días hábiles mediante anuncio seguido no BOP e tablero de anuncios da sede electrónica do Concello, durante que os legitimados poderán presentar reclamacións que non existir en presentarse durante este trámite de información pública implicará que a aprobación inicial quede automáticamente elevada a definitiva. No caso contrario, o Pleno disporá un prazo dun mes para resolverlas e a súa aprobación definitiva. E unha vez aprobada definitivamente, se haxe publicación do BOP, da que se derivará a súa entrada en vigor efectiva e remitirase copia aos órganos competentes da Administración do Estado e da Administración Autonómica. Terceiro, facultar a alcaldía para que as instruccións de trámite propias das súas atribucións sexan precisas para a mellor execución do acordado. Pois moi ben, moitas grazas. Bueno, do que se trata aquí é de fazer unha modificación con respecto aos mandos da Policía Local. Hasta ahora había un inspector xefe que xa viña precedido desde Cervo, e, por tanto, bueno, pues esta persoa que ocupaba ese posto está xubilado e quedaba aí sin cubrir. Ahora, todo este informe se o leron e adecúa esa nova normativa. Hai un acordo ca propia policía, e hai un acordo tamén cos sindicatos, isto xa se tratou na mesa de negociación, donde existe pois unanimidade en facelo. Así que do que se trata é de amortizar a praza de inspector, porque neste concello non pode ter unha praza de inspector se antes non ten unha de inspector, pero non jefe, se inspector jefe e inspector. O nunha vela, pois, evidentemente, pois, optamos por esta nova posibilidade, esta nova organización dos mandos da Policía Local, porque cumplen os requisitos, ademais non se desfavorece nada no económico, ni siquiera no profesional, e consideramos que é moito mellor. Hai, ademais, acordo cos propios policías, máis cos sindicatos nesta decisión, así que o único que plantexamos é facelo e nada máis, para favorecer a boa adecuación e ao mando que se pretende da Policía Local no futuro. Don Mario, donde queira. Sí, moitas grazas, alcalde. É certo que, polo que puidamos saber, hai un acordo co persoal, incluso na mesa de negociación, pero este é un problema, é unha cuestión que se soluciona, pode ser un problema normativo de cualificación ou no cargo que se está a tratar, para non solucionar o problema de persoal que ten a Policía Local en Burela, que xa é evidente, todos coñecemos, non? Entón, para iso, nós o que queremos é que hai que dar unha solución integral, non só ao ámbito da Policía Local, senón unha solución integral ao problema de persoal que ten un concello. Esa a única forma de facelo solucionando o estancamento que sufre a presentación, a aprobación da relación de postos de traballo coincido como RPT, non? Eu creo que o alcalde ten que ter capacidade de negociación para solucionar un problema, para que parte, para nós, xa temos falado en privado, un problema que se criou cando xa as negociacións iban ben, cando o proceso iba ben, con respecto a RPT, e creouse a hora de trasladarlo aos traballadores. Entón, creemos que o goberno, o alcalde, ten que ter a capacidade de negociación para solucionar este problema, ten que ter recursos para sacar adiante a RPT ou de alguna forma polo menos chegar a un acordo co persoal e cos representantes do persoal. Creemos que é importante que aproveite este pleno que se realiza unha modificación da actual RPT no ámbito da Policía Local para que nos dé información do que falaran cos sindicatos, cos representantes dos traballadores e dos avances que fixeron en canto a esa negociación da RPT. Creemos que debería dar explicacións acerca disso porque xa pasou o tempo, xa está estancado e creemos que debería informar de como se topa esa situación. Moitas gracias.
Moitas gracias. Bueno, contesto a continuación. A Manuel, cando... Moitas gracias, señor alcalde. Na cuestión da votación, ainda anterior, ainda que non sirva de nada a nosa oposición, cada unha lá ca súa ética e ca súa moral. E no referente a isto, o de votarnos a votar en contra da urxencia desta cuestión, as cousas nas que facer en tempo e forma. Xa dixemos moitas veces, vostede non para de arrastrar os pés, vostede e o seu goberno. Hai nas que facer en tempo e forma. A vostede gusta a improvisación diaria, xa non lo manifestou outro día, para vostede é símbolo de xenialidade. Mire, ese símbolo de xenialidade o que está pasando aí coa rúa de Gloria do Cornet. Que símbolo de xenialidade, Foi asfaltada canto hai un ano, ainda non. E ora outra vez levantada. Esa improvisación. Non é certo unha aclaración do que acaba de dicir vostede no seu comezo. Pode ter praza de inspector este concello, Pode ter praza de inspector, se se quere. Que hai que ter efectivos da policía local, como ben dixo o señor Pillado. Con 10 ou máis efectivos da policía local, este concello pode ter praza de inspector. Non era necesario tocar esa praza. O que pasa é que, claro, hai que contratar policías. E non se contratan. Hai un instante acabase de votar a urxencia de tratar este punto no pleno de hoxe sen pasar por unha comisión previa, algo que debería ser o razoable, como lle acabo de dicir. Señor alcalde, que urxencia hai neste punto? Que urxencia hai neste asunto? O verdadeiramente urxente para Burela é só, hai que ver a noticia de onte. O que é verdadeiramente urxente é que vostedes deberían de haber traído ao pleno xa hai bastante tempo é o incremento da dotación da policía local de Burela. Agora mesmo hai 6 efectivos de policía local e máis un oficial, que segundo temos entendido ata, creo que marzo, non se xubila. Que urxencia había neste asunto? Que urxencia había? Urxente é contratar policías locais. Agora mesmo, vostedes poderían contratar outros 2. Poderían contratar outros 2, tal cual está configurada a relación de postos no Concello. Outros 2, sin ningún problema. Pero non, é urxente facer unha modificación para crear un posto máis de oficial de policía local. Vostede prometeulles xa hai moito tempo aos membros da policía local de Burela, xa hai moito tempo expedito por eles, que ia haber 2 efectivos máis, e ainda non apareceron. Onde están? Onde están? Ampliar os efectivos locais encaminados a manter a seguridade da nosa vila non parece ser importante para vostedes. Iso non parece ser importante. Adecuar o posto de oficial de policía local para que poda acceder a algún dos membros actuais do corpo. Non sabemos quen. Ou sí que o sabemos? Non sabemos. Isto sí que é urxente e prioritario para vostedes. O que é urxente e prioritario é que haxa quendas cobertas 24 horas ao día, 7 días á semana en Burela. Xa non só porque haxa máis ou menos delitos en Burela, senón para trasladar seguridade aos veciños e veciñas da nosa vila. Están de acordo con esta decisión todos os membros do corpo? Vostede antes dixo que sí. O que nos dixeron a nós non é iso. O que nos dixeron a nós non é iso. Para eles, o máis importante é que haxa compañeiros que lles axuden a cubrir todas as quendas, sin que haxa problemas. Para eles o máis importante que crear un posto de oficial de policía local é que o seu salario se adecue ás condicións que teñen outros policías locais da contorna, porque son os que menos cobran de toda a zona. Os que menos cobran. Para eles sí que é importante isto. Moito máis que crear un posto de oficial de policía local. Esta é, señor Llano, a RPT, a relación de postos de traballo que tanto prometeu no ano 2015, no ano 2019, e que estamos a piques de chegar ao ano 2023, novas eleccións. Esta é a RPT que tiña prometida. E prometer aos traballadores do Concello. Esta modificación. Tantos anos para isto. Tantos anos para isto. Tantos anos para esta urxencia. Díganos, señor alcalde, cree que os membros da Policía Local de Burela están máis de acordo con esta creación urxente de outro posto de oficial de Policía Local? Ou pola contra están máis de acordo con que lles suba vostede o salario para que deixen de ser os efectivos da Policía Local que menos cobran da contorna? A vostede que lle parece, señor alcalde? Moitas gracias, señor alcalde.
traen as escrituras aí moi ben. Vamos a ver, unha cuestión que afecta aos dous. Hai dúas plazas que xa salen publicadas de Policía Local, que está levando agora, porque temos un acordo ca Escola da Estrada, e a Escola. Contamos que para o Brao, pois, xa por lo menos os dous policías en prácticas que despois entrarán a formar parte da plantilla. O sea que esa cuestión está en marcha. A quen lle gusta cobrar máis? A todo o mundo, eso é así. Non me veño defendendo cousas que son de caixón. A urxencia desto me víase claro que máis que nada é unha cuestión que todo o mundo aceptaría sin darlle máis contido á cuestión. Non sei por que se empeñan en darlle voltas aí. Que improvisamos na rúa de Gloria do Corneta. Aí non se improvisa nada. E había unha necesidade impresionante do que ocorriu aí cunhas canalizacións que rasgaron e estaban rotas e houve que cambiarlas urgentemente se non queríamos que sucedera algo máis grave. Isto non é unha improvisación. Bueno, con respecto ao RPT, ahora a próxima reunión vamos a tela o 23 deste mes, me parece que é 22 ou 23, se acordamos con eles e tal. E aí vamos a seguir avanzando, claro. Qual é o problema de RPT? Xa yo dixen eu. Además, digo yo, como os sindicatos en principio están entendendo máis ou menos as circunstancias, que temos que avanzar en algún aspecto tal. Claro, a RPT está condicionada polo factor económico e por unha serie de detalles que evidentemente son os que deben de dar confianza para que se pueda aplicar. Agora mismo, tal como están as circunstancias, derivado tamén de competencias impropias que estamos asumindo desde o Concello, como pode ser drogodependencia, como pode ser agua, vamos, a infección temperada e outras que hai por aí que son de competencia impropia, pois evidentemente condicionan todo o que hai que acometer en cuestión económica para realizar isto con certas garantías e con certa expectativa de futuro, que, olliño, hai que calcular tamén o futuro. Entón, hai que ser serios tamén con estas circunstancias. Isto non queda ben. Vamos a quedar ben, vamos a meter o Concello en berenjenales e vamos a decir que aquí para os próximos 4 anos vai haber fluidez e cantidad suficiente de cartos para asumir isto. Temos que leválo, e eles tamén están entendendo, están levando unha forma seria e penso que é coherente co que é o proceder. Temos xa aprobado que é o organigrama e aprobado unha serie de cuestións, pero falta pois artellar unha fórmula, a ver como podemos, vai haber unha proposta agora na próxima reunión, unha proposta de que llevamos a efectuar con respecto ao económico, pero vamos a ver como podemos artellarla e como podemos sacala dunha forma definitiva. O sea que eu sei que hai facilidade de negociación, e non sei, desde logo que xa me gustaría a min deixar isto con unha boa RPT feita, eso é sí. Pero vamos a ir a ver como vai saindo todo. Pero, bueno, ahora do que se trata é deste punto, que é urxente, pois eu penso que sí que hai que ir tomando medidas, porque ahora carecemos de se vai xubilar o que o oficial cae agora en marzo ou antes, saberemos, pois evidentemente temos que darnos presa en ter isto en consideración, o sea, sí que dá, hai que facelo. E agora mismo non era que fora unha urxencia de tratar o punto, eu penso que estou entendendo mal, era pues, incluir este punto dunha maneira natural, sin necesidade. Así que a medida que además hai que esperar uns prazos, hai que facer uns cumplimentos normativos e todo eso, e cando nos demos de conta, pues estamos en decembro ou en xaneiro, o sea que non vamos co tempo suficiente, pero tampouco se ve que esteña tomando esas medidas con antelación impresionante. Así que, don Mario, se quere... Sí, para aclarar, moitas grazas. Nós, iso que falamos con persoal da Policía Local é que eles entenden esta modificación para o que se soe decir necesaria pero insuficiente para os problemas que teñen en canto a persoal e que son coñecidos e por iso nos imos estar. Moitas grazas. Moitas gracias, don Manuel. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Pero se xubila o oficial actual, que problema hai? Xa se cubrirá esa plaza ou? Non hai problema ningún. Por que crear outra plaza de oficial cos efectivos que hai actualmente? Se xubila, que problema hai? Non hai oficiales. Pero xa se creará, xa se ocupará esa plaza. Que problema hai? Hai que tela cando hai que tela. Mire, vou facer unha cousa. Que lle parece? Mire, nosotros non somos nin magos, nin adiviños, pero bueno, xogamos ca intuición e ca lógica. Fíxese. Vou escribir un nome aquí, nun papel en blanco. Un nome. Polo que se coñece un policía local daqui do corpo. Que lle parece? Ten 6 letras, 2 delas vogais.
Fíxese o que vou facer. Fíxese o que vou facer. Vou coller ese nome que acabo de escribir aquí, vou non meter neste sobre en blanco. Xa veremos. Sí, o chiste fácil. Por que faigo isto? Non hai moito, precisamente o gracioso que está falando agora, cuestionou e puxo en duda e interviu de forma irregular neste pleno porque se sentían ofendido algún concelleiro da súa formación con respecto á súa honorabilidade. Pois aquí está a honorabilidade do PSOE de Burela. Aquí está a honorabilidade. Neste sobre. Se o día de mañá a persoa designada para ocupar o posto de oficial de policía local non coincide con este nome, estará salvagardada a súa honorabilidade. Estará salvagardada. Se coincide, bueno, esa honorabilidade estará en entredito, non lle parece? Porque nosotros, como lle digo, adiviños non somos, adiviños non somos. Que lle quero dicir con isto? Que lle quero dicir con isto? Moi sinxelo. Nós, os membros do Grupo Municipal Popular, a diferencia de outros, non somos marionetas do goberno socialista de Burela. Non somos marionetas. Nós, a diferencia de outros, non somos servís do goberno socialista de Burela. Nós non imos a participar de ninguna presunta prebenda. Non imos a participar. Que vocês teñan presuntamente acordada con alguén. Non imos a participar. Porque isto que parece que queren facer vostedes con este nomeamento tan urxente, priorizando a creación dun posto de poder, entre comillas, por riba dos tan necesarios postos de policías locais, que sí poden contratar sen que se faga ningún tipo de modificación. Dentro do departamento da Policía Local, tal e como se nos trasladou, repito, hai outras prioridades ás que non se lles está prestando atención dende a alcaldía. Así que, señor alcalde, saque vostede para adiante esta iniciativa coa axuda de outros, pero non conten con nós para isto. Moitas gracias, señor alcalde. Se me permite, por alusións do que acaba de decir o voceiro do Partido Popular, vostede dase conta do que acaba de facer? Acaba de sinalar a personal deste concello, dando pistas sobre o seu nome ou apelido. Se vostede de defender os empregados o personal de policía local e logo sinala un deles. Pero vostede parece serio isto. Encima, claro, o que estaba a performance está bastante ben montada, desde o punto de vista do show mediático, está bastante ben montada, claro. Ao final é un portavoz do PP metendo algo no sobre, eso xa a xente rechina un pouco, pero eu penso que isto é bastante grave, referirse aquí no pleno persoal municipal, sinalando e falando dunha prebenda, sen ter absolutamente ninguna prova, falando de parte do seu nome que ten dúas vogais, pero a vostede isto parece ser. Se ven por un lado defendendo o que lle dixeron os traballadores, os intereses dos traballadores, e ora sinala a un dos traballadores, porque, as pistas que deu, teria que revisar os nomes e os apelidos, pero as pistas que deu, eu que non sinalan a moitos, xa non son moitos, se xa das pistas sobre algún, xa cerras o círculo, non. Eu penso que vostede non é consciente do que acaba de facer. Eu creo que, non sei, aparte que no medio non se mete nos polo medio, insinuando, mas bueno, eso xa estamos acostumados. Pero eu penso que hai que ter un pouco de respeto polo persoal municipal, que non, sin ter ninguna prova. Cando teña prova, vai á Fiscalía. Se ten unha prova, vai á Fiscalía. Pero, sinalarse a un traballador municipal facendo esa performance, a nós parecemos cando menos pouco respetuoso con ese persoal. Moitas. Bueno, gracias. Si son sincero, honestamente, pediría dimisión. Gustoume moito sempre as series joveles, aí como Derza Costini, sempre me gustou moitísimo. Cando era chaval, lin os seus 7 ou 8 tomos, pero con un interés total. E ainda, cando estuve en Churumeres, tamén marqueillos para que poderan ver esa genialidade de autores franceses. E había un dos capítulos que le chamaban A Cizaña. A Cizaña.
que era un individuo con o que se preocupaba, fixo hasta que se deron cuenta, porque a xente non é tonta, que o único que facía era enfrentamentos entre os veciños para dar así males intencións, males intereses para enfrentar, porque claro, evidentemente usted acaba ahora de facer eso. Va a enfrentar a policía local porque vese claramente que usted ten aí que eso fora o truco do sobre fixérase para adiviñar o premio da Lotería Nacional por un auténtico mago que eu admiro e fixera moi ben. Claro, vir con esa cuestión aquí a un pleno insinuando eso, cuando incluso no propio expediente se colle, se dice claramente que pode ser por promoción interna, pero é que está con dicer, además dice así, si sale este nome, usted pode, si coincide, vamos a meternos con usted, pero se non coincide, menos mal. O sea, é que isto é moi serio, señor Don Manuel Rouco, moi serio. Que veña usted con ese pensamento tremendamente irresponsable, infantil, a un órgano colexiado como este, importante, que estamos realmente representando aos veciños de Burela. É algo serio, e dígolle de verdade que nunca tal cousa se viu, ni se verá. E usted pretende ser o alcalde de Burela. Con estes trajemenejes e estas insinuacións, pero isto que pensa que é? Non, Manuel, non me decepcione, porque trae as súas escrituras aí moi ben feitas, alguén lle pasou estas cousas, estas cizañas, esta ten miren de cuidado, e que queremos cobrar máis. Eu pensei tamén pode dicir, non, pensei onde sale todo eso. Pero hai que tratar as cousas con rigor, con honradez, e, sobre todo, intentando solucionar, o que non podemos é complicar as cousas. Usted rise, dalle boas risas, está moi boas. Home, está un detalle malo, e deberá usted ratificarse. E dicir, oi, mira, rompo sobre, adiós, moi boas, e non vamos a complicar máis as cousas. Porque que vai a demostrar en caso de que salga ese señor que ten 2 vogais e 4 consonantes? E ao mellor un acento, que igual ele quedou un acento. Que vai significar eso? Que significa? Usted, se puxéramos un sobre en algún traballo que se está facendo na comarca, que pasaría? Diría eu defendo que neste sobre vai figurar X nome. Pero fixemos nosotros algo así nunca con naivez. E usted que podía figurar en varios sobres, dixémoslle alguna vez algo desto. E ven ahora usted a un órgano colexiado como é un pleno a dicirnos estas cosas. É moi malo. Eu vexo que realmente o pobo de Burela necesita capacidade de goberno, necesita xente que seña competente, comprometida, legal, honrada e honesta. Eso é o que quero. Eu posiblemente non siga nesto, ou sí, xa veremos, pero posiblemente non, pero gustaríame que enseguida fose capaz e dera confianza e dera elegancia e dera, pois, unha responsabilidade que se vira que Burela funcionaba ben. Así vamos moi mal, moi mal. Isto realmente é moi decepcionante, moi decepcionante. E vamos xa a proceder a votación, porque xa falamos todos e falamos xa demais. Pero usted ten unha sesión con cousas raras, que si fala, que se... Usted meteus antes con él, porque dixo que non era responsable, usted diferenciábase de todo o proceso, que xa había aquí unha sociedade montada, aquí temos unha sociedade, SL, temos unha sociedade, para sacar os puntos para diante. Usted insinuou no primeiro renglón da súa intervención. Así que, lóxicamente, fixo ben en defenderse, por alusións, como faría eu, como faría calquera. Así que non veña encima e sigue. E sigue. Bueno, vamos a proceder á votación. Votos a favor de esta cuestión, modificación puntual de RPT. Votos en contra. Ben, nos queda aprobado. Abstencións, perdón, abstencións. Ben, pois entón queda aprobada esta modificación de RPT. Bueno, pois non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias.